Onte o concelleiro do BNG de Taboada aseguraba de que tiñan bastantes sospeitas de que a concesión da cafetería da Casa da Cultura fora compatible coa condición de que a persoa que acolleu a concesión fose concelleira e tenente de alcalde. Dende a alcaldía aseguran que o concelleiro nacionalista non se entera moito do funcionamento do concello. Non se entera moito un pouco das funcións do concello porque non é teniente alcalde, é simplemente unha concelleira. No seu momento xa se lle informou que polo informe da secretaria que era compatible a concesión co posto de concelleira, que senón ela xa no seu momento tampouco houbera optado a dita concesión. Foi un dos trámites que cando se acabou o concurso, nos cales, con un informe da secretaria, lle permitía a participar na concesión da cafetería, non? En canto ao concurso da praza de Secretaría e Intervención, o rexedor asegura que cumpre todos os requisitos. Foi aprobado por maioría, con algunhas discrepancias do bloque, no caso de que nos méritos que se lle pedían, pois quería introducir varios parámetros que algúns xa están recollidos por lei, pola Dirección Xeral de Administración Local, como é o do galego, que xa obliga a que os aspirantes a dita plaza teñan que ter como mínimo Celga 4. E despois, quería introducir algúns parámetros que, en principio, pois, vimos que non eran tampouco necesarios, moi necesarios, non? En canto á limpeza da pista en Cicillón no lugar de Ouriz, dende a alcaldía din que a brigada non fixo nada malo. Viñera a Asociación de Veciños de Cicillón a pedir a limpieza dunha pista, no cal simplemente foi a pala a limpiala, non se ensanchou ni nada. O que pasa que houve unha veciña aí que sentiuse algo perjudicada porque lle caeron unhas pedras do valado. As pedras repuxéronse no seu sitio e despois o que pasa é que houve algúns problemas a maiores nos cales lle cortaron un árbol e tal, que en eso non interveniu para nada a brigada, que simplemente aí hai unhas pequenas disputas veciñais que aproveitaron a coyuntura e fixérono, digamos, prelimitadamente, pero non tuvo nada que ver a Brigada de Obras. A Brigada de Obras, os desperfectos que fixo, subsanáronselle e asunto zanxao, non?